O Bloque Nacionalista Galego, dende logo, está claramente en contra da política de agresión de Israel constante, xenocida, durante anos e anos e anos. E por eso hoxe, antes hai un momento, aprobamos unha proposta de resolución que paso a ler. O Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego amosa a súa solidaridade co povo palestino e condena tallantemente a agresión israelí que nestes días está bombardeando a Franxa de Gaza, asesinando a poboación palestiniana. O BNG denuncia que diante da pasividade da chamada comunidade internacional, Israel volve a empregar a sangue inocente dos palestinos nas súas campañas políticas. En un momento en que se vai votar na ONU o novo Estatuto de Palestina, en xaneiro haberá eleccións en Israel. Xa que logo o BNG insta tamén o goberno do señor Rajoy a non permanecer indiferente, a condenar estos ataques do Estado israelí e a defender activamente unha solución política e xusta para ese conflito. E o BNG tamén, en consecuencia, chama a ciudadanía a manifestarse contra estas agresións en defensa do que xusto, o Estado palestino. E en ese sentido, no Bloque Nacionalista Galego, o Bloque Nacionalista Galego, imos convocar e convocamos concentracións en todas as cidades galegas o próximo luns no entorno das 8 da tarde. Nada máis, moitas gracias.